e, polo tanto, se abra outra vía política que contemple este tipo de problemas, ¿no? Bueno, un día, como decimos, señalado, este próximo miércoles, en el que, además de ya la manifestación anunciada, que saldrá, como ya suele ser habitual, del Inferniño y terminará en Plaza de Armas, no sé si están previstos piquetes informativos tamén, ¿no? Sí, bueno, unha folga xeral, nosotros é necesario en todas as folgas, os piquetes informativos, porque, bueno, hai situacións de presión, sobre todo nas grandes áreas comerciais. Bueno, pois este apoio que lle manifestan á política do goberno é confrontándose con os sindicatos, porque incluso algún interprete, non se descarta que no tema de axudas algunhas consideracións desto se teñan en conta, ese apoio a esa gestión, ese apoio político que entre eles saben manter. E hai tamén ese doble obxectivo de tratar de respaldar a política de recortes, que é unha contradición se fósemos coherentes destas grandes áreas que compiten con o pequeno comercio, e ademais, despois, por outra parte, os traballadores, por as necesidades que se crean é onde consumimos, que é unha contradición de grandes áreas que teñen, de alguma forma, a súa base de negocio nos traballadores nos que están a ser perxudicados. Pero os piquetes tamén teñen que respostar a esa ecuación, porque moitos traballadores que están obligados a entrar en esas áreas comerciales, incluso fora do horario, se fai horarios extraordinarios ou de consenso para obligar aos traballadores para probarlles a súa fidelidade, senón o que se lle cuestiona é así, se fai ese chantaje, ese posto de traballo. Por lo tanto, xa dicen que non é necesario, o sea, que non vale a justificación dos piquetes, non vale a xustificación dos piquetes porque teñen outra hora para entrar. Pero, non obstante, os piquetes vamos a manter a presencia, están convocados ás 12 da noite na Plaza de Armas e ás 5 da mañá para manter esa presencia para explicarlle ao conxunto da cidadanía o dereito que estamos axercendo, porque con isto se confunde o que plantexan algúns empresarios en canto que teñen o dereito. Non, o dereito temos os que estamos a defender, os que estamos sendo agredidos polos dereitos. Outros teñen opción de tomar esa decisión, pero o dereito, quen está sendo agredido, quen está sufrindo os recortes son os traballadores que están dentro e os que vamos a estar fora exixindo, explicándolle ao conxunto da cidadanía que non pasa nada, que castiguen a estas que secunden a folga, que, polo tanto, tamén que castiguen a estas áreas comerciales, fundamentalmente, porque foron as que manifestaron, foron as que nin siquiera consideraron oportuno o tema de ter reunións con nosotros para explicarlles as dificultades. Está en esa clave tamén de desprestixiar aos sindicatos, que todo isto, dende fai tempo, ven acompañado dunha campaña de desprestixio a nivel global, de argumentos contraditorios e mentiras en canto á repercusión das medidas que se están a tomar, senón en algúns casos de tipo personal. E máis, a veces tratan intencionadamente de desvirtuar a movilización provocando e creando un conflito social, como se o único objetivo que tuvesen os sindicatos é de crear os conflitos e desvirtuar a movilización. Nosotros o que queremos é que de forma clara e decidida pare o conxunto dos traballadores e o conxunto da cidadanía e ás 12 unha gran de miles, unha manifestación multitudinaria, esa é a lectura política. E, ademais, é a que rearma e dá moral para seguir continuando no proceso de movilización, porque somos conscientes de que entendemos a dimensión do problema. Estamos falando de que a Confederación Europea de Sindicatos fai ese chamamento donde hai unha resposta dos países que estuveron a sufrir 2, 3, xa non se sabe cantos rescates, e non se resolveu o problema co sentido do obxectivo que se plantexaba, o obxectivo falso de salir da situación, salir da crisis, como é o caso de Grecia, como é o caso de Portugal e como o caso de Malta, que convocan folga xunto con outros países que, porque parece que é a idea de que os demais países non teñen problema. Non, esta é unha idea xeral no que o capital está a plantexar como consecuencia desta crisis, pois vamos, maior concentración, maior poder, en todo caso, as empresas que están en estas élites
pois, de alguna forma, incrementar o seu poder e os beneficios. Bueno, y volviendo a esa relación, ahora hablaba de ella, entre empresarios y trabajadores, a lo largo de estos 12 años suyos como secretario general de Comisiones Obreras, esa barrera de la que a veces se habla entre el trabajador y el empresario, ¿cree que ha ido cambiando esa relación o la ve igual que cuando empezó, no? No, na comarca de Ferrol, con o pequeno empresario da comarca, sí. desos perxudicados, dese que tamén están perxudicados, que hai un 60 e pico % de expedientes en esta comarca de Eres, e a maior parte deles unha pola falta de traballo, pola falta de consumo como consecuencia destas medidas, e outra pola falta de financiación. Hai empresarios que teñen traballo pero non o teñen as axudas, porque é o circuito que funciona en función dos préstamos, fan obra e pagan o préstamo, volven a facer obra e se van obtendo esos beneficios. Eso se acabou en esta situación porque non houbo ninguna exixencia á banca de que favorecese ese tipo de medidas, senón, bueno, pois sanearlle as súas contas a base de incluso sabendo que o Banco Central presta diñeiro e eles o piden e despois o volven a negociar a un 7% ou 6% ou que lle cadren para aquele que necesita ese tipo de diñeiro que se pide. Pero nesta comarca, sí, hai dúas cuestións. Unha é a visión territorial amplia da comarca, que é fundamental. Máis alá do seu problema da empresa, pero se entende que a solución da empresa non está precisamente única e exclusivamente na empresa, e como algún ainda queda, que sempre queda evidentemente daquel que espera manter a empresa co único recurso de reducirlle os salarios, endurecer as condicións ou quitarlle os dereitos aos traballadores despois de tantos anos conseguido. Pois aí esa visión territorial se defenden, están de alguna forma manifestando o desacordo con o tratamento que tuvo esta comarca estes 12 últimos anos, incluso desde o proceso da reconversión, que estamos encima de outra crisis onde se entendía a necesidade dunha diversificación de infraestructuras, de polígonos, de axudas, etc. Exemplos claros, o naval, que non hai esa decisión, que se está enredando o tema co dique, que di que sí, que di que non, que sí, que de hormigón, despois era dique de impacto ambiental e non hai esa decisión, que é a decisión política, é igual que o do ferrocarril, que se volve a retrasar a decisión de empezar as obras do ferrocarril. A empresa que ten esa adjudicación para establecer o mercado dos contenedores, bueno, pois vai aplazar esa decisión, porque na súa lógica facer unha inversión en esta comarca sin ese movimento, sin esa diversificación industrial, porque, bueno, os contenedores teñen que ter, ademais da exportación, teñen que ter un porcentaxe de consumo que se establezca nesta comarca, pero se as empresas están pechadas e non consolidan, pois é evidente que non hai ese interés, non hai ese movimento. Bueno, pois a maioría dos empresarios o entenderon, e ademais conseguimos traballar de forma organizada para esos obxectivos, para ese plan, que foi unha etapa que dedicamos bastante tempo, pois entendíamos, primeiro, que tiñan que darse as condicións de poñer en sintonía a hora de escribir nun papel o que se necesitábamos, e chegamos a ese acordo de poñer a facer coincidir o goberno do PSOE a nivel estatal ao goberno bipartito na Xunta e ao Concello a nivel local, para poñelo nun papel. E de poñelo nun papel, digo que é recoller as experiencias de todos durante moitos anos, e que nas distintas manifestacións viñamos a plantexar, pero tan importancia de escribilos todos. É o compromiso das administracións para na columna seguinte poñer as partidas presupuestarias e asinar os tempos e o planning que había que cumplir. Iso chegou a facerse, pero, bueno, por situacións que sería largo de estender, o problema, as dificultades de entendemento no tema do bipartito, ao deterioro do goberno do PSOE na última etapa do goberno Zapatero, bueno, pues, que entrou en precario, donde o goberno do PP, Rajoy e Feijóo se habían comprometido, inicialmente Feijóo en Galicia se había comprometido que se daba o relevo a nivel estatal se iba a cumplir. Deron esa oportunidade entendendo que o discurso cuajaba no conxunto da sociedade e na parte que estábamos
organizándonos en torno á Asociación Impulsora, pois, bueno, pois, o utilizaron para esas promesas, para quitar a foto cos conselleiros, pero as partidas non se viron reflexadas. E se non hai partidas presupuestarias, pois está claro que é un empantano, como digo, é falar desa necesidade que xa habíamos feito o esforzo de presentalo como un plan amplio en todas as medidas, en todas as digamos, necesidades que viña mantendo esta comarca, que habíamos experimentado durante tempo e sufrido, como o tema das infraestructuras, o retraso durante tempo, pois, bueno, nos parecía que non podía ocurrir eso co ferrocarril, non podía ocurrir eso cos polígonos, e a nivel de diversificación industrial había que arrancar do que temos, potenciando o que temos, como así se recollía. Eso non se fixo e, polo tanto, non hai plan. Eu penso que sí, como consecuencia desta experiencia, eso, se algún día se sale desta situación, eu penso que hai que salir desta situación, e se tendrá que salir con outro cambio de política. Evidentemente, con esta política non se sale desta situación, esta comarca vai a necesitar ese plan e esa experiencia de traballar conxuntamente sindicatos e empresarios, eu penso que é o camiño para presionar e coordinar. É sabido que eso que se chama a concertación é para que o goberno de turno o asuma e o aplique, que a veces non se entende eso se vamos a ser os sindicatos e os empresarios que xestionemos os compromisos da administración como é o dos polígonos, ferrocarril, etc. Chamas a concertación porque concertamos que é o que hai que facer e a administración ten que comprometerse a aplicalo. E, bueno, das campañas todo o mundo estamos acostumbrados, lamentablemente, de que todo se promete, incluso a maiores, do que dices, sempre falta máis. Entón, decimos, non, mira, non 3 ou 4 cuestións, porque a hora de escribir, o papel aguanta todo, e non fai falta moito tempo, ao cabo de uns meses vemos que todo o que se había plantexado, que se iba a impulsar, xa aparecen outras dificultades que son totalmente distintas ás que se plantexaban, ou as facilidades que se plantexaban cando se estaba na oposición. Por lo tanto, aí, que estamos ante un problema político en esta comarca de que é ese peso necesario que hai que ter nas distintas administracións para poder impulsarlo, porque nadie discute a necesidade. Non nas distintas mesas e debates non hai ningún partido político ou goberno da oposición que non este de acordo co ferrocarril, pero, bueno, empezan os enredos e a diferencia está en que ten a responsabilidade de gobernar, ten que poñerlo nos presupostos. É evidente que o da oposición ten que exigir que se cumpla. Ya para terminar, señora Abelleira, una vez que abandone el cargo de secretario general de Comisiones Obreras, ¿seguirás unido de alguna manera a este sindicato? Pero sin ningún cargo de responsabilidade. Eu son afiliado, fui un afiliado, como se dice, toda a vida, e vou a seguir afiliado no sindicato e colaborar, participando como un afiliado normal, evidentemente coa experiencia, e se hai oportunidades nos debates, nos foros, pois contan comigo, o sabe concretamente a compañeira Auri e os compañeros de executiva, que de forma oficial son os que van a asumir e darlle continuidade á dirección da Unión Comarcal, non? Pues Xulia Abelleira, secretario general de Comisiones Obreras en la comarca de Ferrol, un placer nuevamente tenerla aquí con nosotros. Gracias por haber venido. Como siempre, a vuestra disposición. Y a ustedes también, gracias por su atención y muy buenas tardes. Hasta luego.